A Facultade de Ciencias Sociais e da Comunicación celebra esta semana o seu 25 aniversario e para celebralo o centro educativo acollerá diferentes exposicións e presentacións. Ademais, por este salón de actos pasarán preto de 30 profesionais que foron formados nesta universidade e que analizarán o pasado, o presente e o futuro das tres titulacións que aquí se imparten: Dirección e Xestión Pública, Comunicación Audiovisual e Publicidade e Relacións Públicas. A facultade, quen o diría, xa ten 25 anos formando talento, espallando ese talento por toda a xeografía galega e por fora de Galicia, atraendo talento tamén e facendo un gran traballo de investigación. Unha facultade totalmente consolidada que ten 3 graos que están a funcionar os 3 moi ben, 3 máster que tamén están a funcionar arreo e unha participación moi activa no Campus CREA e no posgrado, no doutoramento de Campus CREA, que é un doutoramento do cal esperamos moitísimo. Nestes 25 anos, dende a Facultade de Ciencias Sociais e da Comunicación, traballouse en gran medida pola especialización, un factor que marcará tamén o futuro deste centro. De feito, actualmente estás a traballar na elaboración dun mapa de titulacións co obxectivo de ampliar a oferta académica. O que esperamos é que na futuro mapa de titulacións poidamos atraer algunha titulación máis e teñamos, por sorte ou por desgracia, eu diría por sorte, que ampliar o campus. Esperamos ter unha ampliación física do campus nos terreos da antigua Tafisa. Xa está falado co Concello, que ten unha postura absolutamente proactiva que quero agradecer. Esperamos que o campus de Pontevedra non só se consolide, que xa é unha realidade máis que consolidada, sino que amplíe a súa oferta e teña máis éxitos no futuro. E aínda que o reitor non pode adiantar que titulacións se incorporarán a esta facultade, o que se asegura Manuel Reigosa é que este mapa de titulacións está pechado e que nel incluiránse dobles graos. En principio, as últimas negociacións que levamos a cabo coa Consellería nos van a permitir que fagamos unha oferta máis importante. Eu falaba aquí que dentro da propia facultade é posible establecer dobles graos coas tres titulacións que xa temos, pero ademais se pode abrir o campo para, entre titulacións de distintas facultades, facer novos dobles graos. Isto, en principio, atrae a moito alumnado de alta calidade e alto compromiso e, polo tanto, creemos que pode ser unha aposta que, se os centros saben ben, pois, dende logo, dende a reitoría, a imos apoiar. Ampliar a oferta académica e traballar de cara á sociedade son dous eixes principais que marcarán sen dúbida o futuro desta facultade, un centro que espera cumprir outros 25 anos formando talento.